Benvidos a Santiago. Si, estáballe a dicir a nosa convidada de hoxe que canto me gustaba o que fai, porque aparte de facelo, lóxicamente, porque hai detrás unha visión de negocio, para levar a cabo o que acaba de poñer en marcha esta rapaza e a súa socia, hai que ter moito, ou hai que poñerlle moita paixón, moitas gañas. Antía Otero, benvida. Hola. Montar unha editorial, un selo editorial, aínda que vos soen máis que un selo editorial, lóxicamente é un negocio, lóxicamente, pero ten moito de paixón. Bueno, eu penso que é algo que nos describe a Dores Tembrás e a min, que somos as dúas cabezas, non, de Apiario, é precisamente iso, é a paixón. Eu creo que a veces o falamos, non nos sabemos facer de outra maneira. Claro. Non nos sabemos facer de outra forma. O traballo acompáñate as 24 horas, lévalo a casa, estás constantemente no teléfono pendiente, non sei que, pero é esa maneira de traballar, non? Ao final todo se fai ou con esas ganas e con esa paixón, ou senón é mellor que non fagas nada. Había un oco. Nós pensamos que sí, non? Neste Ou momento... había o voso oco, que xa me parece. Exactamente. O mellor, nós sempre o dicimos, Apiario é unha editora pequeniña, humilde, o número de libros que imos a sacar ano é moi pequeno, non? Pero sí que é verdade que aqueles libros que saquemos nos queremos acompañar todo o tempo. Claro. No sentido de que parece que a vida do libro é algo moi curto, non? Parece como que sae, tes ese tempo, esas presentacións e fin, e morre. O libro colleu o peor que pasaba nos filmes, que xa estaba a pasar nos filmes, que era que as películas casi non aguantaban nas salas, eso traspasouse, sei que se manter no cine, desgraciadamente, pero traspasouse o mundo do libro, Claro. que hai libros que aparecen, están unha semana, dando grazas a Deus que estén unha semana na zona de novidades das librerías, desaparecen e xa non volviches a ver deles. Exactamente, e nós pensamos que non, é dicir, o libro é todo un proceso tan grande, unha engranaxe tan grande que se ten que poñer en funcionamento para sacar un libro, que logo despois para que se perda, non? Entón, a nosa idea como editora é acompañar as autoras, os autores e o libro o máximo tempo posible, non? E darlle todas as oportunidades que un libro ten, porque non é solamente esa semana ou esas 2 semanas que estás de promoción, non? Senón que son moitas máis cousas, non? Son encontros cos lectores, son recitais, son... Bueno, e todo a partir de aí o que se poda extrapolar o libro. Entón, esa é un pouco a idea. Moita xente, unha persoa, non foi moita xente, unha persoa, cando falando da vosa editorial, me dicía, pero outra editorial máis, hai que entender que todo está a mudar nestes tempos, Sí. e o concepto editorial tamén mudou moito. Tío, dicías, é unha editorial pequena, é unha editorial que vai sacar uns produtos moi determinados, cuns coidados, que eso sí que é moi importante, cuns coidados moi determinados. Non é a cuestión de sacar libros e de... Vou a meterme nun tema complicado, de acumular subvencións para sacar libros. Bueno, ademais de que este é unha editora independente, é dicir, non hai subvención. Eso para comezar, non? E logo despois que nós realmente as apostas que fagamos son apostas realmente nas que creemos e que pensamos que son libros que teñen moito que decir e moito que aportar, non? E logo está o tema da manufactura. Para nós era moi importante recuperar o facer o libro, non? Nos pensamos que hai unha diferencia entre editar un texto e facer un libro. Hai unha gran diferencia. Hai unha gran diferencia. Hai unha diferencia tan grande como que hai editoriais, estoume a lembrar da editorial de Nochoa, que Ivory, creo que se chama Ivory Press, que os libros son obxetos. Os libros son obras de arte. É un concepto que é moi diferente ao voso, non? Pero que o libro non é editar un texto, é facer unha obra de arte dun libro. Exactamente, os libros de Apiario non son exactamente libros obxeto, porque sabemos que os libros obxeto teñen como outras caras, non? Para nada, pero quero dicirche que... Son libros, pero sí que é verdade que nós traballamos con coleccións, pero non traballamos con maqueta predeterminada. É dicir, os libros que formen parte, por exemplo, da colección de poesía ou de calquera outra colección, o único que van a ter en común é que forman parte da colección de poesía, pero logo cada libro vai ser distinto. Vai responder ás necesidades do texto, vai responder a un diálogo que temos moi grande cos autores, ao traballo do diseñador, cada libro vai estar diseñado por unha persoa, é dicir, aquí non hai unha maqueta preconcebida que se sacan como rasquillas, non é iso, non? O libro de Gonzalo Hermo, por exemplo... Tedes un oco.
Sí, nos sí. é a maneira que pensamos, non? Porque nós como autoras, Dores Tembras e máis eu somos autoras, non? Pasamos xa por ese papel moitas veces de ter que editar o teu libro. E ao final ver que ao mellor pois, o teu texto non ten as mesmas necesidades que ao mellor outro texto, non? E que ao mellor o libro pois pide outra forma, non? Pide outra arquitectura. Ibas falar do libro de Gonzalo Hermo. Sí, no caso de Gonzalo Hermo, por exemplo, el traballou moi a man con Mauro Trastoi, que é o diseñador do libro, non? E escoller a Mauro como diseñador do libro non é algo gratuito. Non, Mauro porque Mauro é é artista claro. plástico. E logo temos a sorte de que ademais traballa en deseño, non? E maqueta, bueno, en fin, pero ele é artista plástico. Entón, o libro de Gonzalo é unha aposta conceptual, case se queres. Hai todo unha imaxe, unha idea e unha mirada de Mauro sobre o libro, non? Coa ilustración, con todo o tipo de papel, a tipografía, todo foi artellado e construído para este texto de Gonzalo. E con outro autor e con outra autora será completamente distinto. Chamoume a atención que de primeiras, cando vin que Dores e ti montabades unha editorial, Apiario, dixen que non é máis raro, ata que empezas, como todo na vida, a ler e a investigar, e todo cobra sentido. Por que? Bueno, nós provemos do mundo das abellas, non? Familiarmente, me refiro, na casa de Dores e na miña casa tradicionalmente houbo abellas. Pero logo a máis diso, e a pesar de que a abella tamén é algo vinculado coa literatura, non? Silvia Plath, por exemplo, ten todo un imaginario en torno ás abellas, pero nos interesaba moito esta idea de crear comunidade, non? Un apiario final é un lugar en donde todos traballan por algo en común, todos na mesma línea, non? Co seu papel, pero e para nós esa idea de comunidade era moi importante, non? As editoras, as autoras, os diseñadores, a imprenta, non? As ilustradores, é dicir, que todo formara parte un pouco dese entramado, dese tecer rede, non? Que para nós é fundamental. E logo que eu creo que a maneira de traballar en este momento é outra, non? Ti antes, por exemplo, falabas das subvencións, falabas de moitas cousas, quizás Falaba das subvencións porque foi unha realidade. Exactamente, non? Quizás foi unha maneira de traballar e quizás... Houbo publicacións que a vida era a vida que tiñan grazas a unha subvención. Sí, e bueno, pois a maneira de traballar en este momento está sendo outra, non? E para nós está sendo outra. É máis arriscada, é moi arriscada, porque pos moito de ti, porque pos o teu capital e porque pos moitas cousas, non? Pero tamén é verdade que, bueno, ti decides, non? E iso é moi importante. Un panel de abellas, este apiario, e apiario, en que falábamos de Gonzalo Hermo, que foi un pouco a segunda publicación do selo. O certo é que comezaches cun infantil. Sí. Comezamos cun infantil de poesía infantil, ademais, non? Cunha autora, ademais, que nunca publicara en infantil, que é María Lado. María Lado é unha poeta que bueno, que de entrada un pouco o seu público é un público máis adulto, a pesar de que a escrita de María nos pensábamos no primer momento que tiña moitas posibilidades para poder ser levada ao público infantil. E este libro, o libro de Cookie, o poema de Cookie, aparte Cookie é xa un texto de María que é un hit. María, cando está nos recitais, hai xente que lle pide, non? Que recite o Cookie, porque é un poema de María que ela adoptou, non? Ao terreo infantil. Chámase Por que Cookie non quere ir á lavadora. Sí. E realmente é un texto delicioso, porque é un texto que no que fala é o neno, non? É un conto, o subtítulo ademais é un conto moi importante para lerlles aos maiores antes de ir a dormir, non? Sí. Entón, hai moita esa idea de, bueno, de que sexan eles quenes nos lean e de que o protagonista sexa un neno que é o que conta a historia, e ademais lle conta toda a súa nai, todos os porqués Cookie que o seu oso non pode ir á lavadora, non? Todos os seus razonamentos. A verdad que é un texto delicioso do que estamos contentísimas. E unha edición ben bonita tamén, porque é unha edición que bueno, que aparte dos debuxos que son de Janina... De Janina Torres. Janina Torres, que son tamén ben bonitos. O libro final ven como unha especie, ten unha especie de como de tendal, non? Para que poidan colgar os nenos. Bueno, é un pouco facer do libro algo máis. Claro, cando falaba de alongar a vida do libro tamén dende aí queríamos traballar, non? Que os libros ao final non sexan un libros dunha lectura ou de dúas lecturas, a pesar de que sabemos que os peques len os libros moitas veces porque terminan sabendo a historia de memoria, non? Pero sí que queríamos esos extras. Os nenos pequenos teñen unha obsesión como algo lle guste. Absolutamente. O sea, a mí sempre me fascina que as películas, que os filmes, o bucle. Son capaces de acabar de vela
volver poñela, e cos libros igual, como lle gusten, volver lelo, ou que yo leas, e volver lelo, e volver lelo. Sí, ou cando de pronto che piden que lle repitas partes Sí, en sí, sí, concreto do sí. libro, non? A verdad que, bueno, é unha maravilla e nós queríamos un poquinho que ao final do libro tivese ese extra, non? Que o libro non acabase aí, senón que de pronto, bueno, pois a aventura continuase e ti puideses os teus recortables e colgalos na túa trandeira, non? E bueno, e co libro medrase, non? Como é a palabra? Trandeira. Trandeira, que bonita. É moi bonita. Eu creo que é unha palabra que moitos descubrimos agora con este libro de María e xa o fixemos nosa palabra, Claro, non? Porque é trandeira, preciosa. moito máis bonito que tendal. Onde vai parar? Onde vai parar trandeira? Vos tamén, outra cousa que vos diferenza é que prescindides neste momento da distribución. Vos distribuídes. Sí. Máis traballo? É moito máis traballo. Moitísimo máis traballo. Pero fala tamén desa rede, non? É dicir, bueno, ao final o contacto directo coas libreiras e cos libreiros, levarte os libros, colocarte os libros, saber onde están, é moi bonito que te chamen e te diga, oi, Antía, atouse a celebración, tráeme tantos máis, non? E te vas ali cos teus libros e os levas. Ten moito diso, non? Desa colmea, non? Desas abellas que de pronto voan ata a flor perfecta, precisa, coller ali o néctar. Este proxecto ten moito de manufactura, ten moito de que todo pasa por non? De que todo pasa é moi artesanal, todo pasa por este proceso. E sodes conscientes, supoño que sí, Dores e ti, do que tedes que sacrificar neste proceso, e non me refiro tanto a horas, a cartos, porque aquí hai unha inversión, senón a vosa carreira. O sea, é unha cuestión de tempo, supoño moitas veces, se estades distribuindo, se estades en conversas cun autor, se estades en conversas co maquetador. Absolutamente. Vos tedes as vosas vidas tamén, as Sí. vosas vidas persoais. Entón, cando sacades tempo para escribir ou para levar a cabo os proxectos artísticos nos que ata agora tiñades tempo para involucrarvos ou para desenvolver? Si, Dores Meseu, dende que comezamos a traballar, hai algo que non fixo falta falar, e é a xenerosidade, penso, que traballamos a unha coa outra, porque sabemos que ademais somos autoras, e porque sabemos ademais que temos as nosas inquedanzas e que traballamos noutras cousas, non? Entón, bueno, pois nos imos suplindo unha a outra, donde hai un lema que temos, que é un lema que xurde moi natural, pero que xa o acuñamos, que a donde non chega unha, chega a outra. Chega a outra, non? efectivamente. Que é un lema moi da boa, claro. pero que nos o levamos. Entón, bueno, pois cando unha ten que ir a un sitio, pois outra cubre, en fin, pero sabemos perfectamente que somos autoras. E iso é algo que non quedou aparcado. Non. Sabemos perfectamente que somos autoras. E logo, ademais, que o traballo diario coa palabra que temos, por exemplo, nos obradoiros, non? Porque a Piario ten a parte... Deso íbamos a falar claro, un ten a poquinho parte máis, editorial, sí. pero tamén ten a parte dos obradoiros. Estás en contacto coa palabra constantemente. Entón, digamos que esa conexión coa palabra e tamén a través da autoría é algo que non deixamos e que, dende logo, non imos deixar, non? Eso está moi claro. Eso tiñádelo... Eso non foi falta nin falalo, vamos. E o selo editorial albergará algúns dos vosos traballos? Ou porque hai moitos editores que tamén son autores e que de repente pois teñen unha especie de pudor, non entendo moi ben, eu non estou xulgando en publicar os seus textos no seu selo. No voso caso? En principio, este non foi un selo que nacera para publicar os nosos libros. Non, pero senón non montabas un selo, facíades exactamente, autoedición. autoeditabas e xa está, non? En principio non foi. Agora, que o mellor co tempo igual algunha das dúas publica, ou incluso as dúas publica, pois igual sí, non che digo que non, é algo que irá xurdindo, supoño, con toda naturalidade. Chámame a atención ese pudor que de repente teñen os editores que son autores tamén a publicar no seu selo, por eso preguntaba. No, en principio, bueno, é algo que neste momento non se puxo enriba da mesa, non se deu o debate, pero en calquer momento que se dé, pois bueno, ao fin e ao cabo é algo fermoso, e ademais seguir o proceso do libro, unha vez que te metes realmente a ver o proceso do libro, é algo que engancha. Claro, sí. Absolutamente, porque estás construindo obxeto, non? E eso engancha. Entón, me imagino que debe ser, ademais, traballar cun propio libro. Ten que ser algo, non sei, vertixinoso, pero fascinante tamén, non? Hoxe estamos a falar con Antía Otero dun novo selo editorial que se chama Piario. Imos facer un pequeno parón nesta conversa e continuamos agora.
Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. 5 plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español. Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Comezamos o ano na Libraría Couceiro con 3 propostas do máis variadas. Sí, hoxe son bastante distintas, Sí. que hai veces que o mellor ainda podemos unir unha con outra, pero hoxe non lle vexo moita posibilidade de unión. Non, e ningunha é unha novela para adultos. Tampouco. Para que vexades Certo. que as novidades literarias son moito máis que Sí, unha sí, novela. son variadas. Pois comezamos logo con viaxes. Con viaxes. Mira. Cunha guía de viaxes, poderíamos dicir. Bueno, é que guía realmente non é. Eu diría que é unha crónica do que experimenta quen escribe. Bueno, estos son que os fixo ese viaxe, grandes pero- escritores norteamericanos de viaxes, normalmente fanse famosos porque non fan un reflexo... Claro, non é unha guía ao uso, Claro, non fan sí. unha guía ao uso, que fan é a súa visión Efectivamente, digo, os grandes escritores de guías de viaxes norteamericanos, porque, bueno, son así como un mundo onde están como moito máis respetados. Bueno, pois neste caso non é americano, é Luis Menéndez. É daqui. É daqui. O libro titúlase Galleira Passport, o de Galleira temos que explicar que ten que ver ca xerga dos saciadores, que é o barallete. Ajá. Pois eles, en Galicia, dice Galleira. Galleira, en barallete, non? E o que fixo pois foi recoller as crónicas viaxeiras, bueno, é o subtítulo, Crónicas viaxeiras do século XXI, e o que fixo foi recoller, pois eso, a súa experiencia, primeiro por ven o sea, dividido en 3 grupos, non? As travesías lusas, logo ven as travesías celtas e logo as travesías orientais. Trae, eso sí, algunhas fotografías despois de cada unha. Ben bonitas. E entón, pois mira, na primeira parte, por exemplo, Mozambique, Angola, Cabo Verde, Guinea-Bissau, é o que decimos, a súa idea non é unha guía realmente de viaxe, senón unha crónica dese viaxe que el fixo e das cousas que foi vendo, digamos. O limiar de Manolo Manolo Rivas, Rivas. de Manuel Rivas, e un pouco un traballo que complementa a unhas series documentais emitidas pola Televisión de Galicia que se chamaban Terras de Merlín, Terras do Leste e Terras da Colá. Está editado por Alvarellos, cun formato sin moi de guía de viaxes, aínda que non é unha guía de viaxes, entre as curiosidades que podemos atopar neste libro, que por exemplo aquí no final dun dos capítulos aparece o autor, por exemplo, con Les Valesa. Sí, con Lech Walesa. Claro sí, que... con Con guerriadas, bueno, Irlanda, sí, con diferentes persoeiros. Pero bueno, é a visión que ten este home, este xornalista, Luis Menéndez, desas crónicas viaxeiras do século... 26 países, creo que... 26 países que están un pouco aquí reflexados. reflexados digamos. en pouco máis de 200, en case 250 páxinas. Pois, Galleira, Passport, Crónicas viaxeiras do século XXI, de Luis Menéndez. Agora traemos unha biografía. Carlos Casares, Compromiso con Galicia, escrito por Denis Vicente Rodríguez. Creo que pouco hai que non se saiba de Carlos Casares. Pois non, non, pois mira, pois eu por exemplo, claro, eu deixoche, pero que dis, pouco que non se sepa de Carlos Casares, pero iba a dicir, pois eu sorprendeume que eu non sabía que fora deputado independente. Pois eu iba a dicir que sí, que era unha das cousas, foi diputado independente nas primeiras eleccións ao Parlamento Galego. Pois mira, xa teño unha excusa para mercar o libro. Entón, o que máis coñecías ti é a última parte del, digamos, como Efectivamente. director da revista Grial e director da editorial Galaxia. Efectivamente. Bueno, pois aquí aparece recollido a súa infancia en Xinzo de Limia, porque o seu pai era mestre e estivo ali dando clases, 5 anos que botou no seminario en Ourense, bueno, pois todo eso aparece aquí recollido, entón. Aparece recollido neste libro Galegos na Historia, Carlos Casares, Compromiso con Galicia, na colección de biografías de Irindo, ven estes datos como que eu interrumpía a María, porque me chamara a atención, porque non o sabía. E nada, fai o percorrido dende a súa infancia, a súa chegada a Compostela, o seu contacto con Ramón Piñeiro, esta parte de política, presidente do Consello da Cultura Galega, responsable de Grial, a editorial Galaxia. Un home que paga a pena sempre lembrar, sempre
facelo a través dunha boa biografía. Sí, porque falamos de política, falamos do seu traballo en Grial en Galaxia, pero el realmente era escritor. Claro, é Ten verdade, moita obra. foi do que menos falamos, bueno, que menos falamos, Claro, do que nin o non nomeamos. dixemos, pero claro, sí, claro, é certo. por si alguén se despista, Carlos Casares era un escritor, basicamente. Bueno, e rematamos pues, con unha obra, eu diría que curiosa, sabes que normalmente non... Bueno, estaba pensando, perdón, claro, estaba pensando, digo, non me vai a fallar a memoria, tan escritor como que este Nadal a montaxe do Centro Dramático Galego eran as laranxas máis laranxas de todas as laranxas, que era unha peza de Carlos Casares. Bueno, rematamos cunha obra que realmente... É unha declaración de así... intencións túa, Ok. o título da obra. Non, miña non, neste caso, pero podría ser. Porque o título é Soy mala. Bueno, Soy mala, las trepidantes aventuras de unha niña con síndrome de Down, con texto e ilustracións de Xan Eguía. Así a simple vista podería parecer que é un libro para nenos, digamos. Efectivamente. Pero non, eu creo que é un Para libro adolescentes, para todas sí. as idades. Está escrito por unha persoa, neste caso Xan Eguía, que pertence á Asociación Participa, que a quen vai, hai que dicilo, os cartos da venta, el donou todos os dereitos, e os cartos van para esa Asociación Participa de Inclusión Social. Unha asociación da Coruña. É unha asociación da Coruña, e a protagonista, que é Mila, é unha rapaza con síndrome de Down que está farta de que todo o mundo lle diga que é moi boa e de que anden atrás dela seguido dicindo que se lle olvida todo e pendientes tal. E entón decide que quere ser mala. E para Porque ser mala escapa da casa. Porque ela vai a casa da boa, era, algo así. Bueno, porque a fan ir de vacacións Claro. sin pedirlle opinión. Non, a casa da tía, de vacacións sí. en casa da tía, no verán... Pero non lle preguntan, non claro. piden a súa opinión, e entón ela di, pois agora vou ser mala. Entón marcha da casa, ca súa mochila, varias cousas, aí uns zumos, algo de comida e tal, pero non sabe se marcha por un día ou se marcha por máis tempo. Mala será, pero parva non que vai ca mochila, claro. Soy mala, las trepidantes aventuras dunha niña con síndrome de Down, texto e ilustracións de Xan Eguía e que ten un fin moi solidario que todo o que se recade da venda deste libro, o autor donou todos os dereitos para a Asociación Participa de Inclusión Social. Soy mala, a verdade é que ten moi boa pinta, o dibuixo é como ben bonito. Tamén temos a biografía de Carlos Casares, Compromiso con Galicia, Galegos na Historia, a colección biográfica de Irindo, estas viaxes de Luis Menéndez, crónicas viaxeiras do século XXI, con limiar de Manuel Rivas, que se chama Galleira Passport, e Galleira, como contaba María, é o nome de Galicia. En Barallete. Mira que nos, que a xerga dos. Mira, isto tampouco sabía. Bueno, non sabía que Galleira era, sabía do Pois estás moi Barallete, didáctica. pero... Pois estás moi didáctica. Ata a vindeira semana. Ata a vindeira semana. En una charla que fui a dar a Sevilla, al final, en las intervenciones, hubo una persona que me preguntó, ¿te has dado cuenta de que tu libro cuesta lo mismo que una parte del litro de sangre de un parado? Y yo me quedé muy perturbada por la pregunta, dije, ¿pero a qué te refieres, no? Y a la salida ya me estuvo explicando y me enseñó él la noticia y sí, la verdad que me hizo pensar. En realidad yo ya tenía la novela un poco dibujada, pero me faltaba eso, como la parte más de trama, ¿no? Y fue cuando decidí usarlo, o sea que no fue directamente por el periódico, sino a través de una persona que me lo hizo ver, pero en mi caso me ha ocurrido muchas veces, ¿no? Que también en El padre de Blancanieves, por ejemplo, otra novela, fue a partir de una historia que me contaron al salir de dar una charla, o sea que... Son dos mujeres que están en la treintena y que por diferentes circunstancias se ven envueltas en una lucha política, ¿no? Una lleva tiempo ya organizándose y militando, por así decir, mientras que la otra siempre ha preferido mantenerse al margen y no tiene ninguna confianza en la posibilidad de luchar de forma organizada, pero bueno, de pronto, y aquí es donde aparece el elemento de la sangre, ¿no? Se ve envuelta en una situación en que está en peligro la vida de una persona a quien quiere, ¿no?
y se da cuenta de que sola no puede defenderse, ¿no? Y que necesita esa organización para combatir, ¿no? Me interesa mucho como la parte de organizarse para poder cambiar las reglas del juego, ¿no? Y quería contar la posibilidad de organizarse también internacionalmente, ¿no? Entonces por eso me parecía importante que estuvieran en dos lugares diferentes. Y luego, bueno, escribir es eso, tienes un... O sea, para mí es lo más bonito, ¿no? Que no es soltar lo que tú piensas o expresar el yo, a mí eso en principio no me interesa tanto, sino al revés. Yo suelo decir que es como la frase de Flaubert, que él decía, Madame Bovary soy yo, a mí lo que me interesa es lo contrario, es ser yo otros personajes, ¿no? O sea, entonces poder hablar, bueno, pues en el caso de Carla, pues poderte poner en el lugar de alguien que ha tenido que irse a trabajar fuera, que tiene una relación de pareja en estas circunstancias, que en su trabajo tiene estas presiones, y entonces, bueno, a partir de ahí te colocas en ese y vas creando al personaje, ¿no? Tiene la ventaja de que yo misma lo voy aprendiendo, que no es que lo sepa ya, sino que empiezo a documentarme. Pues no sé, con esto de la sangre tenía una amiga que trabajaba en un centro de transfusiones, pues que me llevó a verlo, pues ves las bolsas, ves cómo las guardan, ves todo, y entonces, bueno, es más fácil también contarlo porque yo lo he descubierto primero, entonces puedo narrar ese descubrimiento, ¿no? A mí describir me gusta, ¿no? Yo creo que esto que se decía de que con la aparición de la fotografía ya terminaría la descripción en las novelas, y creo que no, que es otro tipo de descripción, ¿no? La que hay ahora. Ya no se trata de contar cómo es un tren para las personas que nunca han visto un tren, pero sí se trata de contar cómo lo ves, ¿no? Y en qué te fijas, ¿eh? O sea, escribir es como siempre contar una mirada, entonces no estás solo contando, sino estás contando la mirada que ve esas bolsas de sangre, ¿no? Que a lo mejor alguien solo se fija, anda, pues mira, están mal selladas, y otra persona se fija en mi sangre empaquetada, y a cada uno le llama la atención algo, ¿no? A mí me interesaba esta idea de que la sangre es un tejido, ¿no? Que también lo aprendí, yo pensaba que era un líquido, pero no, en medicina se estudia como un tejido, porque, y bueno, me parecía también una imagen de la resistencia y la ofensiva que yo quería contar, que es también un tejido, que por una parte parece que son elementos aislados y sin embargo están conectados, ¿no? Me he pasado la vida diciendo que eso, que la forma y el contenido no están separados, ¿no? Y por lo tanto, si van a contar tu historia con otra forma, con otra duración, que me parece fundamental, o sea, una novela, en cine se suele decir que es a página por minuto, una novela de 300 páginas en hora y media, está claro que la vas a reducir, ¿no? Entonces yo lo que hice fue pactar con el director que le cambiara el título. Entonces así ya no había problema, es otra historia, se llama de otra forma, ha tomado elementos de la novela, pero es otra historia, y yo creo que sí que es la mejor solución, ¿no? Hoxe contamos no programa ca presenza de Antía Otero, que nos está a falar dun selo editorial que se chama Piario, pero que é máis que un selo editorial, non é simplemente unha fábrica de libros, é unha fábrica de palabras.
Sí, nós no primeiro momento o pensamos como unha factoría cultural, non? O término factoría é algo que Sí. nos gusta moito, que ser de laboratorio tamén, Sí. non? Entón tiña estas dúas cabezas, non? Por un lado o tema editorial e logo por outro tema un pouco aglutinar todo o traballo que Dores e Meseu viñamos facendo en torno aos obradoiros de creación literaria, non? Que E os levabades cursos. anos e anos e anos. Moitos anos, non? Agora poñendo todo enriba da mesa dábamos conta de que realmente, bueno, hai unha trayectoria grande, non? Entón, bueno, darlle unha forma a todo iso, non? Temos a nosa sede na Coruña, o noso local na Coruña, e ali é onde estamos pois, a dar os obradoiros. Claro, hai xente que leva traballando con nós moitos anos, hai xente que mellor pois, leva 4 anos, 5 anos traballando con nós todos os anos, non? Continuadamente. E logo, pois, as visitas a centros que facemos ou outro tipo de obradoiros para outros lugares. Entón, bueno, pois a verdade é que Claro, era un pouco que falábamos antes de a vosa carreira como autoras, pois tamén a vosa carreira como docentes tampouco podía quedar aparcada e converxen perfectamente. E que ademais son vasos comunicantes, absolutamente. É dicir, nós cando plantexamos o proxecto non o plantexamos como algo separado, non, senón que as dúas cousas beben e retroalimentanse, non? Entón é algo moi natural como flúe dun lugar ao outro. Agora tiñamos celebración de Gonzalo Hermo, teñamos o de Por que Cuqui non quería a lavadora de María Lado, e hai un libro de varios autores, non, que se chama Poesía Hexágono, Ollada e Experiencia, Proposta e Respostas nas aulas. Por que os títulos de poesía son tan longos? Este libro en concreto non é un libro só de poesía, non? E ten moito que ver con esta outra parte do tema dos obradoiros. Sí. Realmente ti cando vas aos centros, a institutos, a colexios, faz un traballo na aula, un traballo directo coa palabra na aula, pero ás veces queda un pouco ese oco por parte das docentes e dos docentes de dicir, bueno, isto está moi ben porque ti ves aquí ca túa peli e todo como moi divertido e moi estupendo, pero realmente se queremos seguir traballando, non? Que ferramentas, non? Ou que cousas podemos empregar, non? Entón xurde un poquinho a idea, precisamente na editora, de falar con 6 autores, entre os que están Celso Fernández Martín, Carlos Negro, Yolanda Castaño, Estíbaliz Espinosa, Dores e mais eu, de escribir un pouco unha especie como de ensaio ou recopilación, un pouco de memorias, de experiencia, non? De maneiras de traballar na aula coa palabra. E así xurde este libro, non? Que é un libro como un pouco ensaio, un pouco ensayo poético. Este irá en A Bella Mestra. En A Bella Mestra, que é o título da colección de ensaio. Porque temos Cera Labrada, que é poesía, Niño da Bella, que é infantil, e A Bella Mestra, que é ensaio e divulgación. Exactamente. Dicíamos que sodes distribuidoras dos vosos propios volumes, pero tamén a través da páxina web podes contactar con vos, facer un pedido e perfectamente. Sí, a presenza nas redes era algo que queríamos ter, a tenda online, non? Foi algo no que traballamos moito, é unha tenda que funciona moi ben e ademais é moi bonito porque recibes e ti mesmo volves todo e o levas a correos e todo ese traballo tamén o facemos nós, non? Claro. Entón é moi bonito, cada vez que chega un aviso de, pois, esta persoa pediu un libro, é genial envolvelo, levalo, mandalo e bueno, e estás en contacto constantemente cas cousas, non? Que ao final é iso, non? É estar en contacto. A poesía é un pouco o eixe da editorial. É o poético, O non? poético. Quizáis máis que a poesía é o poético. Bueno, un pouco a túa carreira, aínda que incluso nos teus traballos de actriz sempre había un componente moi poético. Sí, porque ese traballo coa palabra, non? Constante, e ese poñer en valor a palabra, non? Que é algo co que constantemente estamos traballando, e ademais é algo no que Dores e Meseu coincidimos perfectamente, poñer en valor a palabra, non? Darlle o valor, darlle o lugar, o oco que realmente se merece. Os cambios persoais das vosas vidas, ti fuches nai, por exemplo, eso influe a hora de na niña infantil, por exemplo, o mellor hai ano e medio ou 2 anos non tiñas a mesma visión que podes ter hoxe para nutrir a
esa parte do selo, non? Sí, pero o tema de infantil é algo que Digo, realmente... infantil, como podo dicir, outra experiencia vital. Sí. Refírome porque fuches nai, porque é un feito que supoño que muda a vida Absolutamente, absolutamente. é un cambio, non? Pero realmente o tema de infantil era algo que nos interesaba precisamente para poñer en valor a palabra, para traballar realmente a palabra dende estas idades tan pequenas, non? E entón elexir moi ben. No caso, por exemplo, dos nenos de Dores ten 2 fillos, e dámonos conta de que son lectores tremendamente exixentes. Non lles vale, é dicir, son moi exixentes, saben perfectamente o que queren, como queren, de que maneira. E porque Galicia nos últimos anos fixose unha gran labor no campo da literatura infantil. Hai grandes obras de arte. Hai un nivelón, é un maravillas. Estou pensando en brutal. Calandraca, en Oco, en xente que leva tempo facendo... Sí, tanto a nivel do texto como a nivel da ilustración tamén, non? E entón ese é o terreo case máis complicado. Sí, entón, bueno, para nós o tema da poesía infantil ou para o tema un pouco da palabra ao redor do poético no terreo do infantil era algo que nos apetecía explorar, non? Simplemente, é dicir, non competimos con ninguén, non sabemos que hai persoas e que hai editoras, non, que fan as cousas dunha maneira maravillosa. Bueno, pero é o seu xeito, non é o vosso. Exactamente, pero era buscar a nosa maneira de traballar. E dis que por exemplo, os fillos de Dores neste momento son a mellor xente para testar, non? Os traballos. Son maravillosos, e ademais é que eso, que saben perfectamente como deben ser as cousas, non? Pero calquer Isto falaba con María Solar, que se dedica á literatura infantil, e tamén me dicía que os nenos o que teñen é que nunca che minten. Nunca. O sea, o neno como non lle guste, non fai falta que faga outra cousa, pecha e o deixa... Sí, non, pero incluso, por exemplo, María, non, ela conta, non, que na súa construción do texto co seu fillo tamén foi moi partícipe, non? Porque eu creo que hai moitas cousas que o mellor a ti se te escapan e que eles son bisturís absolutos, non? Co proceso de María foi moi bonito porque o que fixeches unha vez que estaba o libro, o que estades a facer é que María recite e que a ilustradora pinte, non? Faise como unha especie de espectáculo ao redor da presentación do libro. Sí, bueno, María é unha mestra, ademais, non? Unha palabra contada, faino realmente maravillosamente. E entón gustábanos moito que María contase este conto, esta historia de Cookie, e que Janina, que ademais é unha rapaza da Coruña que saíu da escola Pablo Picasso, que isto é algo que nós tamén estamos colaborando constantemente coa escola, non? Incluso o logo da editora e todo saíu da escola Pablo Picasso. É unha relación que queremos ter, pois eso, non, moi abertamente con eles. Janina, pois eso, vai facendo en directo, non, unha das ilustracións do conto. E logo despois, pois incluso hai unha actividade na que lles ensina, non, pois a dibuixar os personaxes paso a paso. Claro, é un luxo, non, poder ter unha ilustradora que che está dicindo paso a paso como son as cousas. É un luxo que aínda exista xente como a vos que aposten pola palabra. Eso sí que é un luxo que paga moito a pena que Apiario lle dé a vida a moitas colmenas, a moitos espazos para moitas abellas e para moita poesía, que ao final non simplemente son versos a poesía. Absolutamente. Antía, un placer. Igualmente, Carlos. Moitísimas grazas. Non lle perdade la pista, Apiario, e sino na páxina web, e aí descubrides todo un mundo que acaba de nacer, co cal, paciencia, polo de agora hai 2 títulos, pero pouco a pouco iránse engadindo pois moitos máis. Nos marchamos, estamos en Santiago Si en Correo Televisión. Sexan moi felices.